Galicia inicia este martes o camiño para a recuperación dos lazos co mundo da lusofonía e empregar o galego e as súas raíces comuns co portugués como potencial económico non só co país veciño, mas tamén coas potencias emerxentes como é Brasil. A toma en consideración desta proposta legislativa, que leva o nome de Valentín Paz Andrade, foi calificada non só polos impulsores como un fito histórico, mas tamén polo representante do PP de Gano debate, Agustín Bahamonde, que co anuncio de apoio a este texto avalado por 17.000 sinaturas deu aberto o camiño para volver unir o que a historia separou, en palabras do portavoz dos promotores, o empresario Xosé Carlos Morey González. A proposta de lei, que será modificada en trámite parlamentario, ten como obxectivo incorporar progresivamente no prazo de 4 anos a aprendizaxe da lingua portuguesa en todos os niveis de ensino regrado. Ademais, pretende recoñecer especialmente o dominio desta lingua no acceso para a función pública e concursos de méritos. Precisamente este texto recibiu o apoio dos grupos parlamentarios un día despois de que os gobernos español e portugués aprobasen unha resolución conxunta na 26º cumio hispano-luso, no que reafirmaron o interese de continuar a promocionar o ensino das linguas española e portuguesa nos respectivos países veciños. A vertente económica, alén diso, é un dos eixes principais desta proposta. Así, en un segundo termo, esta proposta quere que as relacións cos países de lingua oficial portuguesa constitúan un obxectivo estratéxico do goberno galego. De forma especial aspira a que se fomenta a participación das institucións en foros lusófonos de todo tipo, desde o ámbito económico e ambiental ao cultural e deportivo, así como a organización en Galiza de eventos con presenza de entidades e persoas de territorios co portugués como lingua oficial. Por todo iso, a normativa obrigaba ao goberno galego a tomar as medidas necesarias para lograren a recepción aberta en territorio galego das televisións e radios portuguesas mediante a TDT. Na súa intervención, Morel puxo como exemplo o caso de Extremadura, no que o 100% do alumnado pode estudar en portugués ou Andalucía, no que o poden facer dúcias de alumnos, e tamén fixo fincapé en que o idioma propio é útil para as relacións comerciais de Galiza cos países de fala portuguesa, que suman 254 millóns de persoas. Hoxe teñen nas súas mans facer ver non só ao empresariado, mas tamén a todos os galegos que temos unha lingua extensa e útil, apelou o portavoz dos promotores, quen recibiu un unánime aplauso de todo o hemiciclo tras pechar a súa intervención proclamando que o galego, que superou a historia con dignidade, é unha lingua de inmensa utilidade de futuro como futuro ten este país. Xa nunha segunda intervención, que serviu para pechar o debate, Morel agradeceu un por un a todos os grupos o apoio recibido e, dirixíndose ao diputado popular, aseguroulle que non lle preocupa a obrigatoriedade do idioma. Pensamos que se resolverá de maneira técnica e con boa vontade, confiou o portavoz dos promotores da iniciativa. Os promotores razoan esta iniciativa na dedicatoria do Día das Letras Galegas a Valentín Paz Andrade, que ademais de prolífico no ámbito das letras foi un dos impulsores do Grupo Industrial Pescanova, que converteu a primeira compañía armadora europea de buques e conxeladores, e que foi o vicepresidente, ademais dela, mais que agora se encontra en situación concursal. Como eixe económico un dos principais motivos nos que se basea os impulsores da iniciativa, defenden que o potencial económico da lingua portuguesa alcanza xa o case 5% do PIB mundial. Así, a lingua portuguesa representa un PIB, como dicimos, enorme, contando coa diáspora lusa. Ademais de ser 5 millóns de persoas, o mesmo estudio sinala que os inmigrantes moven un PIB de 1 billón de euros. O portugués, que naceu, por tanto, na Galicia, é o idioma de traballo de 20 organizacións internacionais, incluída a Unión Europea, así como a lingua oficial internacional de 9 países e do territorio asiático de Macao, na China.
Entre eles está a potencia económica do Brasil, xunto a outras, é a lingua máis falada no conxunto do hemisferio sur. Isto é o que titulaba Europa Press hai xa máis de 10 anos, baixo o título Galiza inicia o camiño para recuperar lazos coa lusofonía. Este titular, un pouco en resposta por aquela iniciativa popular, 17.000 sinaturas, buscando a oficialidade, os vínculos do galego coa comunidade portuguesa, grazas, como digo, a ese apoio masivo popular nesa Lei Valentín Paz Andrade. Hola, moi boas, como estades? Eu son Germán Esteve do Germano a Portuguesa e aquí estades nun novo momento do voso Galiportur, deste voso espazo galaico portugués que arrinca todas as semanas tendernos en Radio Ariz, sempre no 107.2 de FM con Carlos os mandos técnicos e tamén, como sabedes, nas plataformas para que nos escoitedes cando queirades. Hoxe falamos de lingua e falamos a raíz desta Lei Valentín Paz Andrade que lle costou e que lle está costando ben botar a andar. Falamos do Observatorio Galego da Lusofonía que acaba de botar a camiñar. Vamos xa con todo iso. E aquí estades, como digo, neste voso Galiportus. Maravilla, tervos unha vez máis. Temos para falar nesta especie de segunda parte, acordádevos un pouco daquel especial que fixemos con Xosé Morel falando desa retrospectiva un pouco dos 10 anos xa de Lei Valentín Paz Andrade, de se era ou non unha lei que quedara en papel mollado. Ben, parece que empeza a haber cousiñas e por eso decidimos facer unha especie de segundo capítulo un pouco a raíz de aquela lei. Temos un observatorio galego que acaba de botar a camiñar, ese Observatorio Galego da Lusofonía, e que mellor maneira que falar deste Observatorio da Lusofonía, destes vínculos entre Galiza e o mundo lusófono, que facelo nada máis e nada menos que con John Amil, médico reintegracionista, presidente da GAL desde o pasado 2023, con moitísimo traballo tamén a prol da lingua, que foi parte importante destas últimas reunións que nos pode falar do Observatorio Galego da Lusofonía. Moi boas, John. Boa tarde, Xermán, que tal? Como estades? Pois moi ben todo, un placer terte aquí connosco no Galiportus. Falaba un pouquiño a GAL nestes últimos días, despois da constitución deste observatorio, pois que ben, que é unha un pouco que é un pouco un evento ou máis ben un organismo que se estaba esperando. Por que tanto tempo e por que costou tanto chegar a onde estamos? E agora vamos ver, tamén che pregunto despois para que vai servir, pero por que costou tanto, John? Pois primeiro a Lei Paz Andrade, como xa falou Xosé Morel extensamente no episodio en que estivo, pois está tendo un desenvolvemento bastante lento, máis devagar do que nos quereríamos. Entón, ainda tardou 10 anos en facerse este Observatorio de Lusofonía. Mas, ao final, o momento é agora. A pesar de que tardase tempo, o importante é que se faga. Tamén hai que dicir que este observatorio, o decreto que creaba este observatorio, foi aprobado en outubro do ano pasado, e o observatorio xa tiña que ter botado a andar hai 6 meses ou así, mas tamén pola política que houve, non, polos momentos políticos que houve unhas eleccións polo medio, presidente novo da Xunta, entón tardou un pouco en seguir adiante, mas por fin xa se formou e xa está agora mesmo formándose e aprobando os seus estatutos internos o Observatorio da Lusofonía Valentín Paz Andrade, que leva o mesmo nome que a lei. Un observatorio, digamos que, bueno, pues nesa construción, nesa constitución do organismo,
participou a Xunta, digamos, está tamén representado o Estado, a Administración Portuguesa, a CPLP, o Consello de Cultura Galega, a GAL, a Asociación de Docentes de Lingua Portuguesa, a FEGAM, mesmo a xente de Ponte nas Ondas. Estuveche por ali, John, contanos un pouco como é a dificultade de xuntar a xentes tan diferentes, tan diversos. Pois a iniciativa esta parte da propia Xunta, da Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes, que é quen ten a presidencia deste observatorio. No caso, Diego Calvo é o presidente do observatorio, e está formado por vogais de moitísimas asociacións diferentes, asociacións, organismos, e xente da sociedade civil que ten vínculos coa lusofonía desde Galiza e viceversa. Entón, por exemplo, estamos nós, está a GAL, que a GAL non facía parte inicialmente, a súa entrada foi aprobada xusto nese primeiro encontro. Está tamén a Academia Galega de Lingua Portuguesa, está a Asociación ADPX, a Asociación de Docentes de Portugués na Galiza, está tamén o IGADE, por exemplo, o Instituto Galego de... e agora o direi, Instituto Galego de Análise e Documentación Internacional. Perdón, que se o digo mal, enfádense. E tamén están outras asociacións que teñen unha visión da lingua diferente da nosa, como pode ser o Consello da Cultura, como pode ser a propia Real Academia Galega, que tamén están ali representadas tamén neste foro, non? Entón, isto pretende ser un observatorio, un foro aberto que asesore a Xunta no que toca as relacións coa lusofonía. Non, para que xente que temos máis experiencia en tratar coa lusofonía, nós, por exemplo, a GAL facemos parte da CPLP desde hai menos dun ano, a XLP, a Academia Galega de Lingua Portuguesa, máis a DPX, Docentes de Portugués na Galiza, máis o Consello da Cultura xa leva máis anos facendo parte da CPLP. Entón somos asociacións, somos diferentes entidades que levamos moitos anos, moito tempo tendo eses vínculos coa lusofonía. Entón, que mellor que nós para asesorar a Xunta neste facer, non? Nestas conexións coa lusofonía. Porque cales van ser as principais funcións do observatorio, John? A función do observatorio principal é o que dixen asesorar a Xunta de Galicia. Que non sexamos o organismo que por un lado resolva as dúbidas que teña o goberno galego sobre os vínculos que queira ter coa lusofonía en xeral, e por outro lado tamén elevar propostas desde o propio observatorio á Xunta de Galiza para mellorar eses vínculos. Non, entón, organizándose en grupos de traballo, en comisións de traballo, toda a xente ali presente, pois vamos facer propostas, vamos comezar a facer unha serie de actividades para que a Xunta aumente eses lazos coa lusofonía, non para facer o que ata agora era papel, non, o que estaba sobre o papel, para facelo realidade. Entón comeza este organismo, que ainda non comezou, ainda mal comezou a botar a andar. O obxectivo é facer realidade o que xa está sobre o papel. Moi ben, bueno, non sei se é poñerte nun compromiso, mas ves que o observatorio vai ter un sentido, digamos, desde o punto de vista dun goberno que non cree excesivamente pois na lingua propia. Pensas que pode haber pasos, ou que simplemente é pois algo máis que se crea para lavar un pouco imaxe, ou que todas estas discusións tampouco merecen moito a pena? Como ves un pouco a situación desde dentro? Pregunta é complexa. A ver, por unha parte, sí que é certo que a vontade que nos percibimos por parte, digamos, da Xunta, mas non só, porque existe un consenso entre todas as forzas políticas galegas sobre o beneficio que é vincularse coa lusofonía. E un consenso que hai. E a propia Xunta de Galicia
manifestou abertamente en diferentes foros, en diferentes momentos, incluído na constitución deste propio observatorio, a súa vontade de reforzar eses lazos coa lusofonía, da oportunidade que supón o galego dentro do mundo grazas á dimensión internacional do portugués. Ora ben, todas estas boas palabras, estas boas intencións van ter que demostrar se quedan aí en boas intencións ou se converten en feitos, porque ao final do mesmo xeito que tamén o Xosé Morel mencionaba a Castelao cando dicía que o galego é unha lingua extensa e útil, non, pois eu tamén neste caso quero mencionar a Castelao e dicir que o verdadeiro heroísmo consiste en trocar as ideas en realidades, non? Os ansellos en realidades, as ideas en feitos. Entón, diso que se trata agora, de esas boas palabras que ten a Xunta, esas boas intencións que ten a Xunta a respecto da lusofonía, de que viren realidade, porque sí que é certo que a aplicación neses últimos 10 anos da Lei Paz Andrade, que a Lei Paz Andrade leva 10 anos aí aprobada, foron escasos. Temos agora mesmo 5.000 persoas estudando portugués na Galiza como lingua estranxeira, que está moi lonxe das cifras que pode ter Extremadura, pero lonxe, moi lonxe. Está moi lonxe dos obxectivos propios que se marcou a Lei Paz Andrade no seu inicio. E eso se por un exemplo. 10 anos despois ainda non recibimos as televisións portuguesas na Galiza, por exemplo. Non, hai moito que non se fixo, e a pesar de que as vontades e as palabras son moi boas, nós queremos confiar, non? I want to believe, que dirían os de Expediente X, tenemos que ver, non? E ao final, isto verémolo conforme se vaya camiñando. O que podemos dicir con certeza é que desde a GAL, eu propio como persoa, vamos facer todo o posible para buscar sempre que todo isto vaya para frente, que vaya para adiante e que non fique simplemente en agua de castañas, que isto todo sirva para algo. Coméntoche a cuestión un pouco, pois evidentemente, co telón político de fondo do goberno actual. Rueda comentaba nestas últimas declaracións que, bueno, que evidentemente estamos ante unha ponte ineludible entre o mundo lusófono e os países hispanos, bueno, que tenta axudar, profundar nas relacións entre Galicia e Portugal, percepción de enorme utilidade, tamén falaba da lingua galega, hai que mellorar esa percepción de utilidade na xente moza, mesmo tamén o Conselleiro de Cultura Campos, pois falaba de que para o 2025 o gran reto é fomentar o galego en toda a sociedade. A miña pregunta é como vai facer o observatorio ou como vai axudar o observatorio, cal vai ser a súa forza e cal vai ser a súa axenda de traballo. Ides vos reunir semestralmente, mensualmente, cada ano, como vai ser un pouquiño a axenda, se é que se sabe? Claro, é que aínda non se sabe ben, porque despois desa primeira reunión en que se fundou, aínda estamos agora mesmo aprobando o regulamento interno, de funcionamento interno. Entón, non sabemos con que frecuencia haberá esas reunións. Sí que sabemos que esas reunións poderán ser ben a petición da propia presidencia do observatorio, que depende da Xunta, ou ben a petición da xente que participa nela, non dos vogais que participamos nela, se así solicitamos en grande número, non sei se é preciso un 30% ou así. Entón, a idea é que se reúna con certa frecuencia. No caso de que por parte da Xunta non acontecese iso e non fixesen as reunións coa frecuencia que nos quereríamos, temos nós tamén a potestade de xuntármonos e pedir esas reunións. Entón, nos esperamos que sexan as reunións coa maior frecuencia posible e con maior vontade de traballo posible. E en referencia ás declaracións que facía o Conselleiro de Educación, non? Sobre que ese desafío para o 2025 era precisamente mudar a visión que ten a mocidade da utilidade da lingua, pois precisamente a mellor maneira de facer ver a xente que está desconectada do galego esa utilidade que ten é mediante a lusofonía, e aí está o observatorio como principal organismo de asesoramento para esa consellería, para que a hora de desenvolveren as campañas de promoción da lingua
nese 2025 para poder orientar e poder dar dicas e poder axudar a facer unha campaña que realmente sexa efectiva e que aumente ese entusiasmo da mocidade polo galego, que axude a ver a utilidade que ten a nosa lingua. Comentabas aí uns días na rede, John, que teño que recoñecer que aínda me sinto un pouco extraño neste tipo de evento, rodeado de altos cargos da Xunta, de consellerías, da RAC, da AGLP, da DGP, do Consello de Cultura Galega, do Camões, do Instituto de Cooperación da Lingua, da Cooperación de Radio e Televisión de Galicia, da RTP, da Eurorexión, mas existe un observatorio da lusofonía, a GAL ten que estar. Eu son un elo, simplemente máis, destas 4 décadas en que a GAL leva a traballar pola nosa lingua común. Dúas mini preguntas, un pouco incidindo tamén no que estamos comentando. Vai ser fácil, pensas que vai ser fácil poñer tantas cabezas pensantes, tantas patas da mesa tan diferentes en acordos, chegar a acordos entre esas partes tan diferentes? E por outro lado, pensas que é unha vitoria da GAL logo de tanto traballo aí na sombra que se poida estar aí realmente sendo parte activa deste observatorio? Vamos ver, de acordo a toda a xente é complicado. Iso está claro. Aparte, no observatorio hai xente con visións da lingua diametralmente opostas. E vai ser difícil, mas sí que existe o precedente de que existen consensos alrededor da lingua en xeral e alrededor da lingua na lusofonía en particular. Entón, eu quero creer que é posible crear consensos. E ao final, toda a xente que estamos aí, quero pensar que o que queremos é o mellor para a lingua da Galiza e o mellor tamén para toda a xente da Galiza. Entón, eu penso que os consensos son difíciles, son complexos, son duros, mas son posíveis. E a seguinte pregunta, cal era? Pois un pouco o éxito da GAL, non? Despois de tantas décadas traballando, pois un pouco coa cruz posta de traballar sempre a contracorrente. Claro, mas eu levo sendo presidente da GAL un ano e pico. A GAL leva traballando 40 anos, leva traballando moito e facendo moitas cousas e conseguindo moitísimas cousas que parecían impensáveis. A GAL entrou na CPLP recentemente grazas a unha traballeira inmensa, sobre todo de Susana Álvarez, un biquiño para ela. A GAL tamén mudou moitísimo nos últimos anos, nas presidencias de Eduardo Maragoto, de Valentín Faxín, de Miguel Penas. Hubo unha vontade por mudar como se proxectaba o retiracionismo en xeral e a GAL en particular á sociedade, facer ver que fora de preconceitos, que non somos xente elitista que pensa que son mellores que os demais, que non somos xente radical que só saiba falar de política, non, que somos xente normal, que o único que temos é interese en que a nosa lingua sobreviva, e pensamos que a mellor maneira de que a lingua sobreviva é aproveitando a potencia que nos dá a lusofonía, porque o galego, ainda que fose unha lingua pequeniña, nos quereríamola igual, ainda que fose unha lingua falada por 100 persoas, nos íamos luitar e defendela igual, mas non é o caso. É unha lingua extensa e útil falada en moitos continentes. E por que desaproveitarmos iso? Por que non aproveitarmos toda esa potencia que temos para fomentar esa nosa lingua aquí? Non. Creo que acabo de desviarme moitísimo da pregunta. Non. Eu vim aquí para falar do meu tema. Está moi ben, encaixa todo. Mira unha cousa, John, comentas do traballo que fixo a GAL tamén, do que custou aí chegar a ser parte da CPLP, un pouco da comunidade de países de lingua portuguesa. É posible tamén grazas ao observatorio, será realidade algún día que a Xunta, que a propia Galiza sexa parte da CPLP, ou iso é ciencia ficción? Ou ten que haber sempre unha tutela por parte do Estado español? É que é un tema complexo, porque nun principio
era a Xunta quen ia entrar na CPLP. Foi finalmente o Estado español que decidiu entrar. Entón, a Xunta está como parte do Estado español. É certo que hoxe en día, a pesar de que é España como ente quen participa da CPLP, na práctica son organizacións galegas quen realizan ese traballo. Entón, ao final, pois, iso xa son movimentos políticos que a mí me están un pouco lonxe, que eu non teño poder de decisión sobre eles. A mí o que me importa agora mesmo é quer estexa España, quer estexa Galiza, o que importa é que as institucións galegas e as asociacións galegas e os organismos galegos podamos estar aí colaborando de tú a tú con institucións, con organizacións, con asociacións de toda a lusofonía e podermos traballar en prol da lingua que nos une. Como pensas que ten que ser o espello cara a Portugal? Porque nós sempre somos moi de mirarnos o en Vigo. Como nos poden ver, é dicir, tamén no observatorio pois está formando parte da administración portuguesa, bueno, digamos que hai actores tamén pois do mundo lusófono de Portugal, de Brasil, é dicir, que están aí pendentes tamén, que a CPLP de fondo. Como se ve isto todo desde o seu lado? Hai moita xente tamén que nos escoita desde Portugal, desde o Brasil, que, bueno, pois tamén ya hai que explicar un pouquiño como se ven as cousas desde a Galiza, e non só, tamén como poden ver isto desde o lado portugués e desde o lado dos países de lingua portuguesa. Como crees? Justamente tivemos hai pouco na GAL, fixemos unha conferencia online da imaxe da Galiza no Brasil, precisamente, que se pode ver no noso canal do YouTube, que estivo bastante interesante. Primeiro, indo a Portugal. Portugal é un país con moita variedade, moita xente con ideas moi diferentes, e ao final tampouco podemos falar monolíticamente de como nos percibe Portugal, porque Portugal son moitas persoas, moitas entidades, moitos organismos diferentes. Claro. O que sí que sabemos é que para Portugal en xeral, e especialmente para o norte de Portugal, Galiza é un objetivo estratégico. Porque económicamente é innegable que existe un potencial económico moi forte na eurorrexión Galiza norte de Portugal. Inclusive no eixo atlántico que conecta desde Ferrol ata Lisboa. Isto pode verse no documentario que temos no canal do YouTube da GAL, que se chama O Diamante Galego. Sí, fixemos un episodio. En que falan persoas dun e do outro lado da raia. Entón, a vontade de traballarmos para mellorarmos económicamente entre Galiza e o norte de Portugal está. Entón, económicamente, que son uns termos que a min non me gusta moito falar en termos económicos, ou son máis de falar en termos culturais, mas hai que falar para todos os sectores da sociedade, e económicamente sí que existe moita boa vontade. E despois, a nivel cultural, eu vexo, sobre todo de parte do Brasil, que existe moito interese pola Galiza, porque somos unha descuberta para a xente do Brasil. Porque é como somos un pedazo de Europa do que nunca lles falaron, non, somos o berzo da súa lingua, do que non saben moito, e de repente encóntranse con que teñen xente que está aquí un pouco a norte de Portugal e que falan unha lingua como a deles, e que mesmo en moitas ocasións entenden mellor a xente galega que a xente portuguesa. Non, basta ver calquera vídeo do YouTube feito en galego que ten seguramente 20 comentarios de brasileiros dicindo, boa, que entendo mellor o galego que o portugués de Portugal. Entón, temos que fomentar esa descoberta. O problema está en que, claro, o Brasil se xa digo que Portugal é variado, o Brasil é un continente inteiro, prácticamente, non? O Brasil ten unha cantidade enorme de persoas, de estados, de un territorio inmenso. Entón, proxectármonos en todo ese territorio é difícil, mas é necesario, e eu penso que desde o Brasil a percepción que teño eu é que se nos ve con
pois como esa descoberta, como unha crianza que de repente aprende algo novo e está como, ai, que acabo de aprender algo novo, que ben. E non me quero esquecer tampouco, porque falamos sempre do Brasil e de Portugal, non me quero esquecer tampouco dos PALOP e de Timor-Leste. Porque cando a Gal entrou na CPLP estivemos en reunións con embaixadores de todos esos países e recibimos un cariño e un acollimento por parte deles moi grande. Porque eles entenden dunha banda que nós somos o berzo da lingua, non? E que a lingua a lingua que nos une con eles, e ao mesmo tempo tamén como con países que foron colonizados tamén entenden o que é que a lingua estexa sendo minorizada aquí na Galiza, entenden as nosas dinámicas, non? Salvando as distancias, non quero comparar o colonialismo que sufriron os países africanos co colonialismo interior que está sufrindo Galiza, por favor, non é o mesmo, mas sí que existe unha solidariedade, digamos, implícita. E tamén da mesma maneira, nós falamos da potencia da nosa lingua, da lusofonía, mas obviamente nos podemos colaborar grazas a nosa lingua con eses países para axudar tamén a que eles recuperen e fomenten as súas propias linguas. Porque da Gal non somos imperialistas, obviamente non queremos impor a nosa lingua noutros territorios, como fixeron con outras linguas no noso, senón o que queremos é aproveitar a posición da nosa lingua para falar con outros povos que son os nosos irmáns, poder ter esa comunicación e axudarnos en todo aquilo en todo aquilo que nos une, en todo aquilo en que podamos axudarnos e aprender unhas das outras, aprender das súas culturas, poder coller da súa cultura e poder ofrecer a nosa cultura tamén, facer un intercambio de culturas, de linguas, todo dentro dun paraugas amplo que é a lusofonía. Non me resisto, John, tamén a preguntarche sobre os últimos datos que sacou o Instituto Galego de Estatística sobre o galego. Tamén yo comentábamos o día que fixemos un especial sobre o libro que acaba de sair, Liberdade para o Galego. Falamos con Elsa Quintas da Mesa pola Normalización. Como valoras estes datos? Como se valora desde a GAL? Porque digo que comentabas tamén no 2023, recén nomeado presidente da GAL, que hai que incidir na infancia e na adolescencia, que son os sectores máis desgaleguizados, justamente son os sectores que peor saen deses dados extraídos do último estudo, como digo, do IGE. Sí, os dados son desoladores. Non ten máis, ou seja, que haxa unha de cada 3 crianzas non saiba falar galego, que sexa analfabeta na nosa lingua, é unha cousa que como pobo non podemos permitir, que me parece desolador. Mas ao mesmo tempo, a mí o que me parece que non debemos, o sea, sí, primeiro, sí, os dados son pésimos, existe xente culpada con nomes e apelidos, existen decretos que foron aplicados ao longo dos anos que axudaron a isto, houbo xente que fixo moito traballo para conseguir minorizar máis aínda o galego, e podemos nomealos, podemos sinalalos e podemos falar deles. Mas eu penso que o que a sociedade galega neste momento necesita non é que lle digan que o galego está moi mal, senón que lle deixen ver que o galego é unha oportunidade. Porque si o galego está mal, o galego falase pouco, pero como podemos convencer a unha adolescente do centro urbano de Vigo que fala castellano, que seus pais xa falan castellano tamén na casa, que seus avós xa tampouco falan alá moito galego, que os seus referentes na internet son youtubers españois? Como convencemos esa xente de que o galego é a súa lingua, de que o galego lle é útil? Entón ese é o grande desafío que temos, e aí onde penso que o internacionalismo ten máis a ofrecer, e aí onde penso que temos que,
que temos que incidir, que temos que demostrarlle que o galego non é unha limitación, que o galego non é unha lingua pola que queixarse de é que non temos nada en galego, é que só o 3% dos filmes que hai nas plataformas digitais, 3% sendo moi generosos, aprendese menor, está en galego. Pois non, dicirlles, mira, en galego tes todo o mundo, tes unha chave aberta ao mundo, e grazas ao galego podes coller escutar música brasileira, e podes falar con xente de Angola, e podes facer unha liga do teu deporte favorito coa xente do norte de Portugal e comunicarte con total normalidade e xogar, o Quidditch ou o deporte que che guste, coa xente daqui do lado sen ter que desplazarte grandes distancias para xogar con xente de outros lugares do estado, que na internet que podes facer conteúdo en galego e que ese conteúdo sexa visto por xente de toda a lusofonía e desfrutado por xente de toda a lusofonía con interese, e ao mesmo tempo que tes acceso a vídeos de creadores de conteúdo, a memes. O Brasil é unha potencia en memes, que podemos vernos a lingua. Entón, o galego, lonxe de ser algo que nos limita, o galego é unha porta aberta ao mundo, e temos que demostrar iso. Entón, os dados da enquisa son malos, son malísimos, mas non podemos laiarnos, non podemos non podemos ser as carpireiras de Cangas chorando polo defunto, senón que o que temos que facer é demostrar que o galego aínda está vivo, porque xente como a min aínda non morreu, e eu falo galego, e non teño pensado morrer próximamente, e que aínda estamos aquí, aínda falamos galego, e o galego non só non está morto, senón que é unha oportunidade para que toda a xente galega, todas as persoas galegas, porque ao final disto do que se trata é das persoas, que todas as persoas galegas teñan a oportunidade de conectar as súas raíces, non o que traen do seu pasado e da súa terra, conectalo co presente, con todo o mundo e co futuro. É iso que temos que demostrar, que o galego é a nosa lingua, pero é a lingua de moita xente. O galego nos conecta, que o galego nos conecta, que o galego nos une con todo ese mundo, e que o galego é maravilloso, é genial, é fantástico, é o mellor que nos pasou, é unha potencia enorme. Podemos gañar diñeiro co galego, podemos facer cultura co galego, podemos mocear co galego, podemos facer o que queiramos co galego. É iso que temos que demostrar con entusiasmo a xente. Xa está. Despois desta reivindicación exuberante, moi ben. Interésame tamén que nos comentes un pouquiño o teu perfil. É curioso, John, perdóame a confianza, estamos afeitos sempre a falarmos con xente pois vida un pouco do mundo das letras, da educación, de historia, eu que sei, das humanidades. Coméntanos un pouco como é a túa, non sei, o teu percorrido aí tamén para chegar a ser médico, que normalmente digamos que o ámbito científico non ten por qué, pero sempre está un pouco menos ligado á lingua. E como ves tamén o galego no ámbito sanitario, tan criticado sempre o Sergas neses incumprimentos coa lingua? Ben, o galego no ámbito sanitario, fatal, grazas. Ben, o meu percurso vital. Eu leralle hai tempo a alguén, penso que foi no Twitter, se sentes ouvintes a persoa que dixo esta frase, por favor que a reivindique. Esta frase non é miña, pero eu linlle a frase unha vez a unha persoa que dicía que a lingua é demasiado importante como para deixala en mans de filólogos. Entón, é boa, entón, sí, pero que é verdade, ao final a lingua é a maior obra de arte do pobo galego, non? Que diría Castelao, a maior obra que temos como pobo. E o galego é de todos,
e é para de todas as persoas e é de todas as áreas do coñecemento e serve para todo, e non por unha persoa dedicarse ao ámbito científico, ao ámbito artístico, ao ámbito literario, ten máis ou menos que dicir a respecto da lingua. Obviamente son os lingüistas e as lingüistas e as persoas que teñen que fixar unha norma, as que mellor van coñecer pois as palabras máis correctas ou as expresións que debemos priorizar sobre outras. Pues claro que sí, e fai falta. Mas cando falamos de potenciar a lingua, de fomentar a lingua, de que a lingua vaya para adiante, aí non sobra ninguén. Aí ten que ser transversal. A lingua ou é de todo o mundo ou non é de ninguén. A lingua ten que ten que estar en todos os campos que hai. E o da ciencia é un deles, é moi interesante, porque tamén no mundo da ciencia a lusofonía nos abre unha porta enorme. Por exemplo, no ámbito de inteligencia artificial houve hai pouco un congreso aquí en Santiago de Compostela non me sairá agora o nome, pero Propor. o caso é que houve un congreso Propor, efectivamente, houve Propor onde xente de toda a lusofonía se xuntou aquí, sendo Galiza parte desa lusofonía, para falar das tecnoloxías lingüísticas da inteligencia artificial, e o galego é entendido como parte da lusofonía nese aspecto. Sí, sí. E o galego con total normalidade, porque independentemente de que despois haxa que usar un algoritmo para que Xoaniña se escriba diferente en galego rack por algún motivo, a lingua é a mesma, as estruturas lingüísticas son as mesmas. Entón, colaborando con eles, tamén colaborando con a lusofonía, temos a oportunidade de poder facermos proxectos grandísimos que teñan un impacto global en todo o mundo. Entón, no ámbito da ciencia, das tecnoloxías, a lingua é moi útil. A lingua é unha xoia que temos aí, é un diamante, como documentario. E aparte, bueno, xa falando xa máis de mí mesmo, eu que sempre fui bastante friki da lingua, que lle vou facer. Eu son o tipo de persoa que cando ia á aldea levaba un caderniño, non, ia apuntando as palabras e expresións que dicían ali na aldea, porque sempre me chamou moita atención. E unha cosa non ten que ver coa outra. Podo gostar muitísimo da lingua e ao mesmo tempo pois que a miña profesión sexa outra, porque ao final a lingua é transversal. A querenza pola lingua, non, o aprezo pola lingua non depende do ámbito ao que te dediques, depende da persoa que sexas. Está claro. Quédame un par delas, John. Penso que, se non me engano, tamén és ou era xestor de redes o xestor de redes da AGAL, ou un deles. Contanos un pouco ese consultorio lingüístico, ese arroba en galego, un pouquiño, como funcionaba, como funciona? Pois agora mesmo o xestor, sí. O consultorio lingüístico xa non o levo eu, agora o xestor é outro, non me sei o seu apelido Juan, pero non me lembro como se apelida, Juan, perdóname, é el que leva agora o consultorio lingüístico, está facendo un bo traballo, eu levei durante 8 anos, pero xa non... Eran demasiadas cousas, non podo ser presidente de un consultorio lingüístico ao mesmo tempo que hai moito traballo. Sí que son que leva redes da GAL. Entón, agora mesmo as redes da GAL sí que as levo eu, o Twitter, o Blue Sky, o Mastodon, porque agora non se poden ter todos os ovos no mesmo cesto, hai que variar, porque están as redes aí un pouco convulsas. O Instagram, o YouTube, todas as redes estou xerindo a seu agora mesmo. Facendo o que boamente podo tamén, porque claro, ao final son moitos proxectos e moitas cousas que hai que facer ao mesmo tempo, fai falta, o sea, somos a xente que somos. Aproveito tamén para dicir, a Sociedade Vos Agal, non a vos, senón ao público. Claro. A Sociedade Vos Agal, que se sentades na web a.gal, podedes ver aí o formulario de inscripción, e por lo que son 2 euriños, un poquinho máis, depende de se es desempregade, se es estudante, por volta de 2 euriños ao mes, podedes asociarvos a GAL e axudar a que podamos botar a andar estes proxectos todos,
e mesmo participar tamén neles e axudarnos tamén pois a xerir as cousas todas que estamos facendo, que non son poucas. E sobre en galego, pois eu levei durante 8 anos o consultorio lingüístico e foi moi bonito porque comezou cando ainda non existía nin o digo hecho eu, nin cousas desas, e foi crecendo aos poucos de maneira moi orgánica, dunha maneira moi bonita, moi desde o riquiñismo, digamos así, entre aspas, non? Desde o levarse ben, o non discutir, o aquí estamos para axudar, non importa que grafía usemos, non importa que variante dialectal usemos, o que importa é o galego. Entón, vamos conversar, vamos axudarnos, vamos aprender. E eu aprendí moitísimo de toda a xente que viña coas súas variantes dialectais, que viña con expresións que escritou na súa casa, e despois eu axudaba tamén con dúbidas lingüísticas que tiña xente, e foi unha conversa moi bonita, tamén moi divertida, había moitas brincadeiras, había moita diversión, e foi unha época moi bonita, estive 8 anos, o sea, foi moito tempo moi bonito e creceu moitísimo, 14.000 seguidores, penso que ten agora o consultorio. Quero pensar que ese consultorio serviu de base tamén para que desde outro tipo de ámbitos de máis academicistas que tamén decidisen baixar un pouco a terra, non? Falar coa xente de tú a tú, non? Falar coa xente cara a cara, e non desde palestras elevadas, e non baixar e falar coa xente, porque ao final o que fai falta é iso, é baixar a rúa e falar coa xente da súa lingua para que vexen o valor da súa lingua. Dache tempo de exercer de médico, John, entre tanta ocupación coa gal e demais? Home, tempo ten que darme porque senón a ver como pago o lugar, que está moi caro. O que dá de comer non é a gal. Non, isto que quede clarísimo, é todo traballo voluntario. A mí foi moita graza cando se fala desde a dereita ou de extrema dereita, cando españolista, cando falan de el chiringuito del gallego, o la paella del gallego. Sí, eu digo, non che dá de comer ese chiringuito, John? Non é que non me dé de comer, é que me sai a pagar. É que eu debo estar facendo moi malas cousas, pero eu perdo diñeiro co galego, eu estou perdendo tempo e diñeiro no meu traballo na gal, e non só na gal, en todo o que levo feito na miña vida a favor do galego, sempre me saiu a pagar, sempre estiven gastando o meu tempo e o meu diñeiro do meu peto para poder levar adiante proxectos a favor do galego. Entón, onde está esa paguita? Onde está ese chiringuito, por favor, que alguén mo diga? Que lle paso o número de conta para que me ingresan. Mira, a última, vexo que tamén dentro da GAL tendes, incidides un pouquiño no esforzo que hai que facer na cuestión da igualdade de xénero, digo porque vemos que na maioría dos cargos, na maioría un pouco das ocupacións, a lingua é máis de homes que de mulleres, ou isto é... ou o activismo lingüístico tamén, ou isto é casualidade? Vivimos nun patriarcado. Nada é casualidade dentro do proceso do patriarcado en que vivimos. Non é que a lingua sexa cousa de homes. É que as cousas, certo tipo de ámbitos sempre foron ocupados polos homes, non? A ver, por exemplo, por un exemplo práctico de que ten acontecido dentro do seo da nosa asociación, e por mostrarlo a modo de autocrítica tamén. Facer unha reunión. Unha vez fixos unha reunión, non? E na súa maioría viñeron homes. Non? Cando preguntamos a certas mulleres por que non viñeran, dicían, non, é que non puden ir porque time que quedar na casa cuidando dos fillos. Ou porque foron varias, unha tiña que cuidar do fillo, outra porque tiña un fillo enfermo, outra porque tiña que levar o fillo partido de non sei que. E é como xa, e estes homes que hai aquí, que tamén teñen fillos, por que puderon vir? E esas mulleres que teñen fillos, por que non puderon vir? Que está acontecendo? Entón, ao final,
que vivimos nunha sociedade patriarcal, e a lingua non é allea a iso. E as institucións, os cargos de poder foron ocupados por homes, e no nivel máis básico o reparto das tarefas aínda hoxe en día é o que é, e moitas mulleres teñen menos tempo para dedicar a este tipo de cousas, non? O activismo, ou sobre todo a partir de certa idade, as mulleres é como que teñen que ceder o seu tempo noutras cousas e teñen que quitar tempo do activismo para poder dedicar a outras cousas. Porque ao final é como cando grandes escritores falaban de non, pois eu para escribir un libro estiven un ano encerrado escribindo tal, e eu como xa, e quen che facía comida mentre escribes ese libro? Quen limpaba a casa? Quen cuidaba dos fillos? Sabes? Ou este home que non me lembro agora quen foi, pero houve un home que usou a baixa de paternidade dun deportista para treinarse, para... Estou falando moi así en abstracto porque non me lembro ben como era a cousa, pero sei que houve un home deportista que usou a baixa de paternidade para adestrarse para unha competición, para un mundial ou para unhas olimpiadas ou algo así. E é como, machiño, a baixa de paternidade non é para iso, é para cuidares do teu fillo. E mentre tú estás adestrando para as olimpiadas, quen cuidaba dese bebé era outra persoa, era a tua muller. Entón, aínda vivimos nunha sociedade patriarcal. Entón, é moi complexo. Non é só que a lingua sexa cousa de homes, a lingua non é cousa de homes, ni moitísimo menos. De feito, ao meu redor, que máis sabe de linguas son precisamente mulleres. E a anécdota non significa estatística, mas ao meu redor vexo moitas mulleres moi implicadas e con moitos coñecementos. O problema é outro. O problema é estrutural. Temos que atallar os problemas estruturais como podamos, non? Con medidas dedicadas a iso. E non é fácil, porque temos todo un sistema na nosa contra, mas o feminismo ten que ser transversal e a lingua ten que ter en conta o feminismo. E a última, John, un pouco vexo que és bastante optimista, que levas o tono cando falas da lingua, que ves o futuro aí con forza. Como ves a lingua e o observatorio nos próximos anos? E tamén non me resisto, contanos ese segrediño, como foi a reunión, quero dicir, falou todo o mundo ou foi un speech de Rueda e pouco máis? Foi un speech de certas persoas, non só falou Rueda, o sea, obviamente o observatorio ten como 40 persoas que fan parte del. Entón, obviamente, non todo o mundo falou. Hubo uns discursos do presidente do observatorio, que é o conselleiro de presidencia, o Diego Calvo. Tamén falou o conselleiro de Cultura, Xosé López Campos. Falou tamén Rueda, presidente da Xunta de Galicia. Falou tamén Filipa Soares, do Instituto Camões. Falou Antonio Cuña, que é o presidente da Comisión de Coordenación e Desenvolvemento Regional do Norte de Portugal. Eses foron quen falaron, realmente. O resto, pois, escuitamos, aceptamos, que tampouco había tempo material para moito máis. Entón, mas despois, unha vez se estableza xa o observatorio e xa se poñan en funcionamento as equipas de traballo, as comisións de traballo, pois aí xa poderemos ter unha voz máis activa. E isto, en principio, pois a reunión foi como tivo que ser, porque ao final é como dixaba antes, os protocolos e estas cousas todas, que é un mundo totalmente alleo a min e que non me gusta especialmente, non? Claro. Pois que máis tiña que responder? Sí, que me perdo moi rápido. Sí, un pouco o futuro, como ves o futuro a medio prazo tamén do propio observatorio, a ver se non hai que esperar outros 10 anos como foi que a lei Valentín Paz Andrade para que comeza a arrincar, como ves a cuestión do observatorio, como digo, nuns anos, e tamén como ves a lingua, ou digamos, neste caso, nunha parte máis abranxente, non? Como ves o acceso do galego á lusofonía nos vindeiros anos. Ben, eu
eu vexo boa vontade e vexo consenso, que é moi importante. E cada vez vexo máis consenso alrededor da lusofonía en sitios onde non pensaba que eu ia ver. Entón, estou optimista en que realmente pode existir esa vontade. Polo motivo que sexa, por motivos moi diferentes, porque ao final cada quen pode chegar a lingua dun sitio moi diferente, por un motivo moi diferente, e todos son igual de válidos. Tamén temos que desterrar esa idea de que a única razón para falar galego é a razón identitaria, é porque é a nosa lingua, é porque temos amor á terra, vale, iso está moi ben. E hai moita xente que lle serve. Eu falo galego porque é a lingua dos meus ancestros, é porque é a lingua en que me sinto cómodo, é a lingua en que sinto, en que penso, en que amo. Iso está moi ben para min. Mas pode haber outra persoa que chegou galego simplemente porque quere facer negocios co Brasil. E é totalmente legítimo. E o importante é que, ao final, cheguemos onde cheguemos, estamos traballando para que o galego sexa máis falado. E entón, eu vexo que cada vez hai máis xente que ven de lados diferentes que sí que comeza a buscar a encontrar ese consenso ao redor da lingua grazas á lusofonía. E eu vexo que o futuro xa non digo só da lingua galega, senón o futuro da Galiza pasa pola lusofonía polas relacións con a lusofonía. E o futuro do noso povo e da nosa sociedade está aí, e vexo clarísimo. E sobre a saúde do propio galego na Galiza, pois eu non son adiviño, non acredito na astroloxía, nin nesas cousas, entón non podo dicir como estará o galego daqui a uns anos. O que podo dicir é que mentras haxa xente como a min, mentras haxa xente como a toda a xente da AGAL, non como toda esa xente que está ao meu lado, opine como a min ou opine diferente, non? Xente que desde a súa perspectiva, desde o seu mundo, habendo tanta xente que ten vontade de fomentar o galego, de falar o galego, eu penso que toda esa forza, non como dicía o poeta, a forza do noso amor non pode ser inútil. Entón, eu creo que mentres esteamos aquí, hai futuro para a lingua. Pois con estes desexos, con estas palabras tan certeiras, acabamos, John. Non sei se queres algo máis. Por a nosa parte, agradecerche o teu tempo. Foron minutos de radio fantásticos alrededor da cuestión do Observatorio Galego da Lusofonía, que ven de conformarse, un pouquiño de todo o que fomos comentando, como digo, nestes minutos contigo, con John, co presidente da AGAL. Un placer, John, como digo, e non sei se queres algo máis para pechar. O placer é todo meu, estou agradecidísimo de que contasedes comigo neste programa, que xa sendo hora, que levades moitos galiportus e aínda non estivera eu en ningún. Sí, señor, sí, señor. Parabéns a vos polo traballo que estades facendo. É genial, en xeral, é genial todo o mundo do podcasting que existe en galego, mas en particular os programas de radio como o voso que buscan esa conexión entre Galiza e a lusofonía, parecenme xa non só importantes, senón fundamentais. Entón estades a facer un bo traballo e quero darvos parabéns e agradecervos moito todo o que estades facendo. Pois graciñas a ti, porque sin a xente que quere participar no Galiportus, isto non sería máis que un programa de predicadores baratos. Realmente o que fai grande a un programa sempre a voz do entrevistado e a xente que ten opinións de todo tipo e que contribúe ao debate dun e do outro lado do miño, como sempre nos gusta dicir. E non só, tamén dun outro lado do Atlántico. Correcto. Tamén está aí o Brasil. Sí, señor. Porque ao final o Brasil non é máis que un río Miño un pouquiño máis largo. Sí. Está claro. Moi ben, John, pois un placer e até a próxima. Graciñas. Obrigado. Saudiña, obrigado, Saudiña. Chao. Moi ben, pois ata aquí estes minutos, como dicimos, con John Amil, o presidente da AGAL, da Asociación Galega da Lingua. Xa sabedes, a asociación que leva anos traballando
a favor do reintegracionismo, como xa falamos en máis dun programa con Valentín Faxín, con Eduardo Maragoto, ou recentemente tamén falando de A Través Editora con Charo López. Como dicimos, esta asociación que leva anos, leva 4 décadas traballando nese galego internacional que nos gusta tanto sinalar. Foron minutos moi bons con Jon Amil, que xa tiñamos ganas, efectivamente, de que estivese aquí no Galiportus. Recordar finalmente que, como sempre, estamos nas redes, en Facebook, en Twitter, en Instagram. En breve tamén vamos estar no YouTube, xa temos algún episodio cargado. Como sempre, escoitádenos en Radio Ariz 107.2 da FM todos os sábados de 12 a 1, todos os sábados na redifusión ás 10 da noite e os luns ás 6 da tarde. Estamos no correo, que non falte, galiportuspodcast@gmail.com, para que nos contedes, para que nos propoñades, para que vos queixedes do que queirades. Como sempre, pois traballando, facendo máis camiño, máis programas, máis entrevistas que nos acheguen efectivamente ás dúas beiras do Miño e ás dúas beiras do Atlántico, tamén facendo un poquinho de comunidade. Como dicimos, ata aquí chegamos. Eu son o Germano. Unha aperta tamén de parte de Carlos nos mandos técnicos. Un saudiño forte a todos e a todas. Hoxe marchamos. Aí sí, faltábame tamén, efectivamente, que nos podes escoitar que non o dixen, en Spotify, en Apple Podcast, en Podgalego, tamén en iVoox, efectivamente, e en Deezer, tamén nesta plataforma nova francesa, Deezer, D-E-E-Z-E-R, por si non vos coincide de estar na contorna alaricana. Como digo, tamén podedes escoitarnos, seguramente o esteades a facer xa nunha destas plataformas digitais onde está o podcast aloxado. Agora sí, marchamos coa última música recomendada polo noso amigo Jon Amil. Trátase de Distração, unha música de María O'Neill Cortés. Graciñas, obrigado, até a próxima, chao, chao. Acho que falavam do estado do país, ou talvez tenha sido de um livro ou de um verniz, já não sei. Acho que não ouvi. É que enquanto falavam e falavam, eu esqueci que quando alguém fala é suposto ouvir. E lembrei de me lembrar de ti. É que entrei neste jogo sem saber como vir, e lá fui dando e dando sem sequer dar por mim. Amaldiçoou o dia em que te vi, é que até já te odeio por gostar tanto de ti. Tururum. Ser bom é que se eu já me distraio sem qualquer distração, imagina agora contigo é que eu não meto os pés no chão. Agora vejo um filme de comédia ou de ação, ou mesmo um anúncio que passo na televisão vai dar a ti, só mesmo porque sim. E troco o telefone com o comando de televisão, a pasta de dentes com o sabão das mãos. Eu sei que é grave a situação, é que entrei neste jogo sem saber como vim, e lá fui dando e dando sem sequer dar por mim. Amaldiçoou o dia em que te vi, é que até já te odeio por gostar tanto de ti. Estás em todo lado sem estares em lado nenhum, fica complicado, o fim não vai ser bom. É que se eu já me distraio sem qualquer distração, imagina agora contigo
contigo é que eu não meto os pés no chão. Meto os pés no chão.